Instituto de Ciencias do Patrimonio é un centro de investigación do Consello Superior de Investigacións Científicas que está orientado a promover a investigación científica de natureza transversal e interdisciplinar sobre o patrimonio cultural. O INCIPI ten a súa sede en Santiago de Compostela, no complexo da Cidade da Cultura de Galicia, dentro do edificio Fontán. Reúne especialistas de diversos campos, como antropoloxía, arqueoloxía, astrofísica, historia, ciencias da terra ou enxeñería de software, entre outros. O problema común que aborda o INCIPIT é a cadea de valor do patrimonio e os procesos de patrimonialización. Ademais de en Galicia e España, o INCIPIT desenvolve proxectos en moitos outros países de todos os continentes. O plan estratéxico do INCIPIT céntrase na investigación interdisciplinar en patrimonio cultural e divídese en varias subliñas de investigación. A arqueoloxía da paisaxe e paisaxes culturais, a investigación teórica e historiográfica sobre estudos de patrimonio cultural, os procesos de patrimonialización, memoria, identidades e conflito, a socioeconomía do patrimonio cultural, a cultura material e procesos de formalización do patrimonio cultural e as tecnoloxías semánticas para patrimonio cultural. No INCIPIT non só realizamos investigacións científicas, senón que tamén levamos a cabo accións de formación, divulgación e prestación de servizos especializados. A actividade do INCIPIT abarca a investigación teórica, empírica e aplicada sobre os procesos de formación e orixe do patrimonio cultural. O seu significado e sentido, os seus problemas de xestión e conservación, o seu uso público e social, e as súas funcións e potencial para o desenvolvemento socioeconómico. O Instituto de Ciencias do Patrimonio está aberto á investigación en colaboración con todos os axentes públicos e privados interesados no patrimonio cultural.